como se vivían os entroidos na Coruña? Como se vivía o antroido? O antroido. O antroido, hasta un ano, levou un médico que non sabía nin que era médico. A ver, o antroido dilles que era teu marido. Polo carnaval. O antroido facía un muñeco de palla, hasta lle puñan un... Bueno, tremendo. E na casa, na tenda de Julia, que tiña baixo unha habitación, ali tiñan o antroido. O meu home se preocupou de que viñeran a ver o morto, que morreu, pobrinho. Si, iban todos. E un día estaba enseñando o morto, e pasou un señor, moi ben arreglado, que era, mire, señor, usted quiere venir a ver un muerto que murió ahora en el antroido e tal e tal. Oh, sí, hombre, vos. E cando vai á tenda de Julia, eu me tan armado. Era un feito por el su muller. Pero está moi bien armado. Era médico, era médico. Gracias por enseñármelo. Está moi bien, Muy bien. Pero soy médico. Ay, madre. No, que está muy bien, está muy bien. Iba a ver a alguén da Silva. É sincero. Maruxa, de que se disfrazaban os rapaces da Silva? Bueno. Os 5 que botan chispas. Esos fue, cuéntalo, os bomberos, pero cuéntalo de los... Cuando papá... Cherepas dereitas. Cuéntales como era. 5 rapazes ou 6. Os que quixeran ir. Ele era médico. Meu pai, está falando do que ele era. Mandil de médico, mandilón e todo. É unha maleta de madeira e puño cherepas dereitos. E levaba un serrucho para poñer os cherepas dereitos. Pero os chavales querían ir con el e todos levaban a cherepa. E iban con el po baile de carnaval. Claro, meu pai iba de médico de... E os chavales todos xoves, a juventude da Silva, e foi pedindo se quería, e todos con unha cherepa na espalda, claro, e todos detrás dele, e no maletín poñía poño cherepas dereitas, e levaba un serrucho dentro, se lle vía polo maletín, esa era a juerga toda dese moi ben, pasábamos todo, mira. Foi facías... Era mellor os días de carnaval, os 3 non me aparecían na casa, Si, non me dixas onde estaba. Dormía no palleiro en Miuño. Pero o día do enterro aparecía, Non se enterraba o entroido, se non aparecía Porque ele. todo o mundo da Silva de Meicende, esperando a que viñera que lerera enterrar o entroido. Iban as choronas, iban as señoras maiores da Silva, todas de negro, chorando por... Mira, é que eu naqueles tempos íbamos ao baile, bailábamos os dous como no cu dunha fulla, tangos, vasodobles, valses. Bueno, bailábamos de maravilla. Eu non bailei nunca con outro home. Nin con un hermán podía bailar porque me levaban torta. Non sabía bailar con nadie. Eu nunha boda, despois de morrer o meu home todo o que me quitou, e lle pedín por favor que non me quitaran a bailar, porque me levaban torta. Eu torta non sabía bailar, eu tiña que bailar. Bueno, mira, íbamos ao baile, íbamos ao teatro, no verano íbamos a ver as funcións do Rosalía, Queta Claver... Eles non conocen artistas daqueles todas tempos. esas actrices que ya salían con el abelorito aquí, y en el ombliguito, íbamos a ver a este cómico do Jarrafón, eu agora xa non me acordo, eles si lo sabían, bueno, e os cómicos, todos os cómicos, no verano, de 11 a 1, xa nos deixaba a taquillera as entradas. Queréis facer alguna pregunta máis? Era hermana da jefa dele. E no inverno íbamos ao cine de 11 a 1, pero íbamos 3 parexas ou millón. Eu me divertí moito. Mamá, de Pucho Boedo, que sabes ti de Pucho Boedo, da familia de Pucho Boedo? Pucho Boedo, que pena. Pucho Boedo, o cuñado, era capitán militar, era un dos que quería as armas. E por querer as armas e luchar por querer as armas da Coruña, cando empezou a guerra, o fusilaron, xa desaparece. Cuñado de Pucho Boedo. O pai... Sabedes quen era Pucho Boedo? O pai era un home, era constructor de obras, tiña un chalecino ali pola... Ramalleira. Pola Ramalleira. E un hermano, escaparon 2 hermanos. Pero me parece que un fusilaran
escapando pola huerta do tendeiro De Félix. do Ventorrillo, que escapaba. E o pai o delatou, aí va, o pai delatou o fillo. E o mataron no mesmo a huerta desde a casa e tiraron os tiros porque seguía escapando. O fillo... ese foi o fillo do tendeiro, caralho. O fillo do tendeiro. Félix Ramón. Como lle chamábamos? Félix Ramón. O Félix, da tenda. Félix Ramón, que eran de apelido. castellanos, e eran... Pois sí que era tenda moi boa. O fillo mismo. O fillo era de izquierda, o seu pai era de dereitas, claro, que tiña un almacén de comestibles e todo. E o chiquillo, cando viñeron a buscar, a Guardia Civil escapou pola ventana de atrás. E o mismo pai lle dixo, o Guardia Civil non o encontraba. Dixo, aí va, corriendo. Mataron a tiros desa casa, no patio da casa. O fillo mismo.